O Centro de Saúde de Cambados volve estar no ollo do furacán. O Servizo Galego de Saúde decidiu pechar as súas consultas de tarde durante case un mes. A medida entrou en vigor este luns e vaise prolongar ata o vindeiro 14 de xaneiro. En sinal de protesta, este vindeiro sábado vaise organizar unha cadea humana arredor do ambulatorio para reclamar unha sanidade de calidade. Animar a todas as cambadesas e cambadeses a que acudan a esa concentración o vindeiro sábado, porque estamos a defender un dereito fundamental, un dereito básico, como é o dereito a unha atención sanitaria digna, e entendemos que é unha causa na que todos debemos estar unidos para defendela. O que argumentan dende o goberno local é que o que agora é unha excepción poida acabar sendo a norma e que as consultas de tarde en Cambados acaben desaparecendo. Dende os Sergas din que a medida é puntual para que o persoal poida descansar, pero o certo é que este non é o único recorte sufrido no centro de saúde da localidade no último ano. As consultas da tarde tamén estiveron pechadas durante 3 meses no verán e dende o paso do mes de outubro non hai ningún só pediatra polas tardes. Nos venden dende os Sergas que non temos persoal para contratar e isto non se entende, porque cando despois hai oposicións para 200 plazas se presentan 800 ou 1000 persoas, é incomprensible. Na defensa do Centro de Saúde puxose en marcha tamén unha recollida de sinaturas. Ademais, as 4 formacións que compoñen o goberno local de Cambados van levar ao pleno da vindeira semana unha moción instando aos Sergas a que manteña as consultas de tarde na vila. O asunto tamén foi abordado no Parlamento galego por boca do BNG. Todas as medidas tomadas polo Partido Popular foron na dirección de debilitar a sanidade pública, e o que está sucedendo non é resultado dunha maldición bíblica nin é froito da casualidade, senón que é consecuencia de todas as medidas que foi tomando o Partido Popular. A protesta do vindeiro sábado está fixada para as 12 do mediodía. Estará secundada polas 4 forzas políticas do goberno municipal, a Plataforma en Defensa da Sanidade e varios sindicatos.